Primeiro punto, parte resolutiva, aprobación do borrador da sesión ordinaria celebrada 26 de novembro de 2021. Unha intervención. Votos a favor. Da Comisión Informativa de Seguimento de Concesións Administrativas e Servizos Públicos, punto 2. Proposta de alcaldía relativa á desestimación do recurso de reposición formulado por don Guillermo Francisco Alonso Junquera, en representación de Servizos Concellos Galegos SL, contra o acordo plenario de data 24 de setembro de 2021, ditame desfavorable. Bueno, xa coñecen as propostas, xa foi debatida na comisión correspondente. É desestimar o recurso de reposición presentado por Servicio dos Concellos Galegos con base ao informe de Secretaría de Intervención, a su vez fundamenta dito informe nunha sentencia do Xulgado de Contencioso Administrativo número 1 da Coruña, de data 28 de xaneiro de 2020. A nova intervención. Sí. Nosotros vamos a mantener el voto que hicimos, que dimos en la primera vez que vimos este punto al pleno, y nuestro voto va a ser en contra. Entonces sometemos a votación. Votos a favor da desestimación. Votos en contra. Abstencións. Repetimos votación por empate. Votos a favor da desestimación. A favor da desestimación. Votos en contra. Abstención. Unha votación. Sí, claro. Punto 3. Proposta de alcaldía relativa á desestimación da solicitud de don Andrés Iris Barca, en representación de Virases SL, ditame favorable. Bueno, se coñece a proposta, se foi debatida na comisión correspondente, alguna intervención. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Punto 4. Proposta de alcaldía relativa á estimación da solicitud de don Andrés Iris Barca, en representación de Virases SL, ditame favorable. Bueno, igualmente conocen a proposta, tamén foi debatida na comisión, alguna intervención. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Punto 5. Proposta de alcaldía relativa á designación do Comité de Expertos para a contratación dos servizos de recollida e transporte de residuos sólidos urbanos no Concello de Cee, ditame favorable. Bueno, igualmente se coñece a proposta, alguna intervención neste punto. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Parte resolutiva. Punto 6. Dar conta das resolucións da alcaldía da 1174 a 1223